Moi bo día, miña querida xentiña de Polo Mundo Adiante. Neste vídeo quero vos falar de técnicas de regar ben a horta. Parece que é moi simple porque só sería achegarlle agua ás plantas, pero un rego mal feito, inapropiado, inadecuado ou escaso ou en exceso pode facer que a túa produción merme moito ou incluso que poidas enfermar as plantas. Así que vouvos a falar de como o fago eu para intentar axudarvos na vosa toma de decisións de como regar a vosa horta. Ide pasando. Un rego adecuado dos vosos cultivos vai a influir directamente no crecemento, na produción, no sabor das cousas que plantes, no desarrollo das raíces ou na produción de enfermedades ou de plagas. Influye en todo. Unha planta ou un frutal ou un arbusto ben regado é o doble de fuerte e de resistente que unha planta mal regada. As plantas como tomates, calabasíns, berenjenas ou pimentos hai que ter un cuidado especial porque son moi produtivas. Vos pensade que este tipo de plantas non sei, en 4 meses, todo máis 5 meses, teñen o seu pleno desarrollo de frutos. E teñen que facer moi rápido, o sea, son moi aceleradas porque é unha planta que non aguanta ningún ano na horta e produce quilos e quilos de alimento. E a enerxía que sacan para sacar frutos non é de la nada. E aparece gracias aos nutrientes, pero sempre, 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 porque hai unha boa humedad no chan. Porque as plantas alimentanse de nutrientes, é verdad, absórbenos a través das raíces, arriba nas follas fan a fotosíntesis e transforman eses nutrientes en energía, en azúcares, en cousas que pode aproveitar a planta para facer un bo desarrollo. Pero sin agua, unha terra ben fertilizada, a planta non o pode absorber. Por iso, neste tipo de plantas que son como, digamos, as colleitas do verán, é tan importante que a terra estea sempre húmeda, porque un tomate que está desarrollando os tomates e que está facendo fruto, enchendo os tomates, madurando frutos, si pasa, non digo máis, pero 3 ou 4 días, ca terra seca, este tomate vai a frenar a súa creatividade, porque vai a emplear toda a enerxía que ten acumulada, digamos, os nutrientes que ten acumulados, que pouco acumula, non é unha planta que acumule moitísimos nutrientes, o sea, fainos, elaboros e usos, porque lle fan falta. Vai no emplear en madurar estes frutos, pero vai a deixar de botar flores. Entonces, unha planta de tomate, por exemplo, que pase sede durante 4 ou 5 días, esas flores que se estaban empezando a desarrollar para ser os futuros tomates, morren, abórtanse, caen ao chan, secan, porque a planta ten que seleccionar a que lle dá enerxía, e a todo non pode. Si pasa sin fertilizante, aínda que o teña no chan, pero si pasa sin fertilizante por culpa de que non tuvo riego durante uns días, vas a ter un cacho de planta sin flores. Existen moitos tipos diferentes de riego, non? Podelo poñer fijo, ou por goteo, ou por exudación, ou ca regadera ou ca manqueira. Eu prefiero a manqueira, porque así controlo máis onde estou regando e onde está caendo a agua. As plantas do tomate, por exemplo, unha vez á semana, polo menos, ou cada 10 días, todo máis, teslle que facer un riego moi profundo para que lle chegue a todas as raíces, porque o tomate ten como raíces moi superficiales, é verdad, pero se ti sempre regas por goteo nesas raíces tan superficiales, o que son as raíces profundas van a deixar de alimentarse e solo as de arriba non van a ser capaces a manter unha planta de tomate que é tan grande. Entón, primeiro, mentras a planta se está desarrollando, hai que facer riegos profundos, porque as raíces solo se desarrollan en terra húmeda, donde a terra está seca
as raíces non se desarrollan ou non se desenvolven tan ben. Entonces ti vas a facer unha planta moi dependiente de riego, se a regas solo por goteo, lle caen 4 gotas, porque solo vai a desarrollar raíces en que en 10 centímetros ou así. Entón, un tomate pode chegar a ter máis de medio metro de raíz profundo se a terra é livián, solta e está húmeda, e iso significa que canta máis raíz teña, máis materia pode absorber, ou sea, máis agua, porque ten máis capacidade, porque ten máis raíces. Entón, que é mellor regar todos os días un pouquiño ou unha vez á semana moito? Depende de como estea formada esa terra, pero todos os días un pouquiño está genial, sempre e cando teñas humedad profunda, porque, por exemplo, o riego por goteo e aínda encima que tendes unha malla desas que son antierva ou un plástico ou o que sea, para que non vos nasan ervas, ti nunca vas a ver se esa manqueira por goteo o sea, se obstrueu ese burato ou o que sea e se lle está chegando toda a agua necesaria. Mellor sería sin a malla para poder ver onde está húmedo e se lle está chegando agua a toda a planta. E cal sería a mellor hora para regar? Sempre se di que a primeira hora da mañán ou a última da tarde e evitar as horas do mediodía. É verdade, pero aínda dentro deso, para min, o mellor é regar á noite. Se escollemos regar a primeira hora da mañán, que conste que eu sempre dixo é a primeira hora da mañán, é cando se levanta o sol, non cando te levantas ti, porque cando ti te levantas poden ser as 9, as 10 ou as 11. Esa non é a primeira hora da mañán, é a túa primeira hora, pero non é a hora da mañán. A primeira hora da mañán é pola fresca, o sea, ás 7 da mañán, esa é a primeira hora, que é cando máis fresquiño está o día cando empeza. Pero para min sempre é mellor vir a regar pola noite, porque estou falando a mellor das 8, 9, 10 da noite, para min é a mellor hora, porque se vai a aguantar a humedad moitísimo na terra, o sea, vai a botar a terra mínimo mollada, húmeda e fresca durante alo menos 12 horas, ou 13 ou 14, ou depende do clima que faga, evidentemente. Pero se ti vas regar á última hora, primeiro, xa non vai a haber tanto calor, non? Non vai a haber tampouco incidencia dos rayos do sol, o sea, non vai a haber evaporación. Ese vapor, ese bafo que lle pode dar, ti regas unha terra que está húmeda, fai unha evaporación, e ainda encima dalle o calor do sol e fai a evaporación para arriba, eso pode dañar a planta, pero se regas á noite xa te evitas todo eso. Despois hai xente que di, bueno, sí, pero á noite non é bo regar, porque se mollas as follas, provocas tamén entrada de hongos. E tamén é verdad, pero para iso hai que ter en conta que non se pode regar as plantas por arriba. Hai moi poucas plantas que se poden regar alegremente por riba das follas. E normalmente son ou ornamentales ou a verdura, que a verdura dalle igual como a reges por arriba, por abaixo, polas follas, dalle igual. Pero, por exemplo, unha planta de calabacín non deberías de mollarlle as follas nunca. Entonces, a maneira de regar é nunca con chorro fuerte, pouquiño a pouco. E hai que regar sempre ca manqueira pegada ao chan. O sea, tes que ir pouquiño a pouco, mollando todo que caia a agua no chan. Non que salpique, pero ollo, a materia orgánica é a chave. Unha terra na que aportas continuamente materia orgánica é unha terra que vai a reter moitísimo mellor a humedad, vai a facer unhas plantas moito máis fuertes, vai a haber moito máis frescura, hai como menos lisiviación, vai a reter moito mellor, porque esta terra na que aportas continuamente, eu aporto continuamente materia orgánica. É unha terra que, mira, non se compacta nunca, é unha terra que podo facer con ela unha croqueta se a apreto, pero tan pronto como lle fago así, esta terra volvese a soltar. E isto consíguese solo aplicando materia orgánica. Este tipo de terra... E dirás ti que é materia orgánica? Pois compost, fai compost na casa. A chave é facer compost na túa propia casa. Utilizar toda a materia que che sobra da horta ou sobrantes e botalos nunha composteira. E compostar. Cada vez que vas a plantar, compostar. E o compost vaille a aportar a horta vida, porque o compost é microorganismos vivos que van a traballar para a mantención da terra, para mellores plantas, para plantas máis fuertes. Con isto quero dicir que dúas hortas regadas igual, se unha está
con moita materia orgánica e outra ten a terra como máis morta, non van a ter a mesma produción. E non me vale que me dixas que suerte tes que tes unha terra tan boa. É verdad que vivo nunha zona na que o clima me axuda moitísimo. Iso é verdad. Nin teño temperaturas extremas nin pa frío no inverno, nin no verán tampouco son extremadamente quentes, porque vivo na beira do mar. Entón, bueno, tampouco tanto na beira, pero vivo cerca do mar. Entón, iso favorece moito a que o clima sea un pouquiño máis bo. Pero a terra non aparece buísima ela sola, porque ti podes ter unha boa terra, 1 ano, 2 anos, 3 anos, pero a terra agótase. Si ti estás plantando continuamente cousas e así, a terra agótase, o sea, eu non teño suerte por ter unha boa terra, teño a suerte de poder coidala, por exemplo, pero o que fago é traballar moito para facer terra nova cada temporada. O sea, no otoño e na primavera volvo a botarlle materia orgánica aos meus cultivos e cada vez que planto un cultivo exigente, materia orgánica. Hai que facer composteiras, materia viva, que ao final vai a ser a que traballe para axudarnos a que as plantas vayan moito mellor, para reter moito mellor a humedad, porque a materia orgánica o que ten, o sea, o compost, é o humus de lombrís, o que ten é moitísima máis capacidade de retención de auga porque ten ácidos húmicos e ácidos fúlvicos que veñen sendo como se foran esponjas naturales que axudan a reter a auga de maneira natural e que a terra sea menos dependiente de riegos continuos. Así ti non sueles botarlle á túa terra compost ou humus de lombrís, vas a ter un tipo de terra que non está tan viva biológicamente. Entón, é un tipo de terra que por sí mesma non ten capacidade de retención de agua e vai a ser unha terra que sea dependiente casi totalmente ao 100% de que lle poñas un acolchado ou un mulching para intentar que non evapore tanto esa agua. Eu, por exemplo, prefiero deixar medrar algunhas ervas entre os meus cultivos, sempre e cando esa erva non supere en tamaño aéreo nin as raíces, que non supere a planta que quero eu comer, que quero sacar a bo término. Pero, senón, eu deixo medrar, pois, por exemplo, agora que medran as verdolagas ou... A verdolaga, para min, é a mellor cobertura, o sea, o mellor acolchado natural. Pa que arrancas verdolaga, que é natural, se depois lle tes que botar palla morta, que aínda encima pode levar sementes viables e estás sementando ervas que non querías no teu bancal. Con todo isto quero dicir que depende da calidad da terra, tamén vas a depender da cantidad de riego que tes que facer. E cando botes ese tipo de acolchados, ten moito cuidado porque se botas un acolchado de palla seca, por exemplo, que comprastes, pode traer contaminantes do sitio no que foi cortada, que ti nunca sabes o que trae aí. Pode ter sementes viables que che nasan despois na horta que non sabes de onde saliron esas plantas, pois a palla seca trae sementes que poden nacer, o sea, que son viables. E tamén ten cuidado cando, por exemplo, cortas a túa erva e a botas como acolchado tamén, unha que pode ter as sementes, como che dixo, e outra que tamén podes facer tanta capa de verde, iso pode generar moito calor cando se está descompoñendo. E tamén pode ser contradictorio pos teus cultivos. Fai calor, estamos no verán e ainda encima botas unha cobertura de materia verde recién cortada porque pensas que así fas un acolchado perfecto e o que estás facendo é un efecto invernadero con unha capa de cousas que se van a descompoñer, ademais con moita presencia de nitrógeno, que fai que o calor aí poida superar o calor incluso dun día de verán de 40 grados. Así que cos acolchados, ollo, mellor sería ter unha boa terra ben fertilizada e con moita materia orgánica para que non fixera falta acolchados artificiales ou secos ou que tuveras que aplicarlle. Outro tipo de error no riego suele vir por unha mala asociación de cultivos. Hai cultivos que non se poden xuntar. É moi común escoitar por aí, porque eu tiño escoitado moitísimas veces, que é buenísima idea poñer cebolas ao lado dos tomates. E para min
eso é unha das peores asociacións que hai. Por qué? Porque, mirade, o tomate é un tipo de planta que ten acaba formando unha raíz superficial de uns 5 centímetros, pero que fai como se fora unha alfombra de fibra de coco, enorme, pero tamén ten raíces moi profundas. A cebola é superficial, a cebola sale para arriba. Entón, se non está separada suficiente da planta de tomate, as raíces superficiales do tomate non van a deixar medrar ben a cebola. Pero en canto ao riego, que é do que estamos falando en este vídeo, non comparten a mesma cantidad de riego nin calidad. O tomate necesita moita máis humedad, é humedad continua, é profunda, e, sin embargo, a cebola, cando empeza a salir da terra, hai que deixar de regala. Bueno, a non ser que queiras comercializala. A ti queres vender cebolas e dache igual, porque tan pronto empezan a salir para arriba, arráncalas, véndelas e listo. Pero se son cebolas que queres almacenar ou que queres enrestrar para que duren, a cebola haina que deixar de regar cando empeza a salir da terra, pero é que en ese momento os tomates están en plena produción. Entonces, claro, non comparten a mesma cantidad de riego, non necesitan a mesma. Entonces, ese tipo de asociacións deberíase de evitar facer. Cando asociamos cultivos, temos que asegurarnos que a planta que acompaña non sea un impedimento de como coidar a planta que queres manter. Por suposto, o tipo de auga tamén influye moitísimo, porque non é o mismo ter unha auga de pozo que coller a auga da traída que trae cloro. E o cloro xa non é bo en por sí para regar unha horta. Ou non é o mismo unha zona de unha terra onde a auga teña moitísimo cal, porque tamén influye. Ti tes que ir adaptando a túa terra e a túa horta dependendo da auga tamén que regas. E ollo, cuidado con regar con auga tamén que a temperatura. Non é o mesmo regar con auga fresquiña que regar con auga quente que ao mellor tes en un bidón porque é auga de chuvia ou así, pero que estea quente, porque entonces non é o mismo tampouco, non é o mismo. En canto aos frutales, non sei por que, por algunha extraña razón, mentres os frutales son noviños, acórdanos que temos que regalos, pero cando son así grandes, olvidámonos, a maioría das veces non nos acorda de regalos, non regamos, pensamos que xa se buscan a vida eles solos. Para nada, cando un árbol está producindo flores, coajando flores ou medrando os frutos, necesita tanto riego, pois como un tomate. A ver, tamén é verdad que depende moito da terra na que estea, porque un árbol que xa é grande, ten as raíces tamén moito máis grandes e podese buscar moito mellor a vida pois que un coleiro ou que un repolo, que ten unhas raíces máis limitadas. Pero é verdad que se non lle axudamos, non esperemos grandísimos resultados. Os frutales hainos que fertilizar e regar e coidar e mimar como unha planta de tomate. Vamos a polos frutales. Cando regues un frutal, tes que evitar a toda costa regar xusto donde ten o pau do árbol, porque aí non ten raíces que absorban nada. Estás favorecendo aínda encima pudrición na parte de abaixo do colo do árbol. O tronco do árbol, así como vemos, onde se mete na terra, sigue con ese cacho de madeira e esa raíz que é como moi leñosa e moi gorda e que pode bifurcar en moitas, dependendo do árbol, pois bifurca en máis raíces, pero de leña, que son leñosas, son como se fora o tronco, pero enterrado. Ese tipo de raíces non absorben nada, só están aí para afianzar e para darlle fortaleza ao árbol e para estar firme na terra. Pero as raíces que absorben agua, polo tanto, que absorben nutrientes, están totalmente separadas do pau do árbol. Non deberíamos nin de regar, nin de fertilizar nesa zona que está pegada ao árbol, senón separarnos e mirar como é a copa do árbol. E nese cacho é no que temos que fertilizar e regar. Nunca pegado ao tronco, nunca. Sepárate do tronco porque no tronco non absorbe nada, nin agua, nin nutrientes, nin nada. Faz un círculo alrededor do árbol mirando a copa e da copa para fora un pouquiño é onde están as raíces que absorben a agua, que absorben os nutrientes. E acórdate de regar os frutales porque necesitan agua igual que unha lechuga, sobre todo cando están ca fruta.
A salud de un frutal empeza porque o tronco estea san. E recorda que en toda esta zona nin se alimenta nin absorbe agua. Así que esta zona, con mantela un pouco limpa, chégalle. Nin se rega, nin se fertiliza pegado ao pau. E por se che pasa como a min, que estou segura de que sí, cando cortes a erva e andes ca máquina, ten cuidado, non te chegues moito, porque eu xa sei que é malo, pero eu tócolle moitas veces tamén. E isto, de tocarlle así aquí, isto non é bo. Tende cuidadiño cando apañedes a erva arredor do pau. Non se lle toca ao pau. Casi é mellor que teña a erva hasta aquí. Exactamente o mismo que co riego vamos a facer ca fertilización. Cando queiramos botarlle materia orgánica ou compost ou fertilizante ou o que queiras botarlle a un frutal, nunca se lle bota no pau, nin debaixo do pau. Haise que separar un bo cacho de anillo a mitad, polo menos, do que mide toda a copa e botarlle un círculo todo donde están as últimas follas. Outro tipo de cultivo que é moi sensible á falta de agua son as tipo lentellas xudías. Casi todas as fabas, as lentellas, necesitan humedad, sobre todo cando están enchendo a súa vaina para poder obter uns grans sans, bonitos, hinchados, grandes e cunhas vainas turgentes e grandes. Un bo riego está estreitamente relacionado ca produción, sempre. O bo funcionamento dunha horta son cousas simples, sencillas, pero que teñen moitísima importancia. Todo na súa xusta medida, pero é verdadeiramente importante. Calquera pregunta que teñades sobre riego ou sobre calquera outra cousa da horta eu vos poida axudar, porque eu non o sei todo, pero do que sei e vos poida axudar, pois facedeme a pregunta. Non marchedes, por favor, sin darlle ao like, sin compartir o vídeo, e se non estades suscritas, suscribidevos, porque é totalmente gratuito, non costa nada, e a min vai me axudar moitísimo co meu canal. Que teñades moi boa colleita, moi bo día, coidadevos, portadevos ben e sede moi felices.